Hola, buenos días. Como se chama? María Dolores Fuentes, Onde estamos? en Busteliño, Xunqueira de Ambía. No Concello de Xunqueira de Ambía. En que negocio estamos? Pois isto é un bar de alimentación de Café para Amencer. E, bueno, estuvemos... Tuvemos unha mañá complicada, sí, non? un pouquiño complicada por a falta de luz. Por a falta de luz. Desde que hora a que hora notaron a falta de Pois luz? das 11:30 máis ou menos hasta ahora, as dúas e pouco, que veo ahora ainda. Pero volveu a luz, chamastes ao Concello, fixaste... No, chamei eu a Fenosa, porque, ollo, senón todo congeladores e neveras e todo o que temos, e non me funcionaba, cafés ni nada, claro, non podía... Simplemente vos restablecer un servicio, non veo ningún técnico. No, porque parece ser que foi unha avería general, Que foi unha avería general. polo que dixeron. Sí, eu teño falado con algún veciño da acá abaixo de Bobadela e tamén me dixeron que estivo sin luz. Estuvemos así. Estuvemos así. E Moi ben. encima co tempo que temos, pois... un pouco de frío tamén, pero bueno. É o tema dos accesos, viñéramos limpiar pronto, estuvestes incomunicados. No, incomunicado non. No. E limpar non fixo moita falta, a verdad. Pasábase ben. Pero bueno, incomunicado non estuvemos, E os veciños viñeron a tomar o café a mañá. Viñan, pero claro, non lle pude por. Non lle pudeste por. Tiveras que meter nos chupitos, era... Bueno, pois agora xogarán a partida. Esperemos que sí. Bueno, moi ben.